Benvidos e benvidas a outra conversa máis de Orgullo Galego. Como sabedes, bueno, xa levábamos creo que máis dun mes sen facer conversas, pero antes de rematar o ano, vamos a facer unha serie de conversas, bueno, tocando cuestións do Nadal. Sabedes que hoxe é un deses temas que vamos a tocar, pero tamén vamos falar un pouco, bueno, de música e de outras cuestións que vades a poder ir vendo estes días nas nosas redes sociais, non? Bueno, a xente vexo que vos estades comezando a conectar, se alguén non escoita cualquier cousa, porque hoxe hai moitos problemas coa conexión que o comente, ou tamén co mesmo co son, pero dicir tamén que esta serie de conversas tédelas subidas na nosa canle de YouTube, tamén en formato podcast no iVoox e no Spotify, e mañá tamén estará subida esta mesma a esas plataformas. Hoxe, como sabedes, vamos a falar sobre o Nadal antes de Cristo, bueno, é o título da conversa, pero é o título tamén deste libro, que penso que se ve ben aí, de Lidia Mariño, que é un libro pois que toca un pouco pois sobre este significado do Nadal máis alá do que é hoxe e do que vamos a falar nesta conversa. Con ela tamén temos outras conversas na canle de YouTube en formato podcast pois sobre a mitoloxía asociada á vella, sobre defuntos, tamén temos cuestións en Troido, que se podo logo irei pasando polo chat. E nada máis, vamos a darlle paso e, como sempre digo, sempre que dea tempo vamos ir metendo as preguntas que deixedes por aí. Vamos alá. Moi boas. Moi boas, Borxa, que tal? Hola a todos. Que tal? Benvida xa a Orgullo Galego, xa es como da casa, pero bueno, iba a dicir eu agora xa levamos bastante tempo sin facer conversas, pero igual non tanto, igual dende... Dende defuntos do ano pasado, pode ser? Non. Sí, pode ser. Fixéramos unha de Entroido, pero creo que non foi nas jornadas este ano, foron nas do ano pasado, creo. Sí. Sí, pois sí. Pero bueno, hoxe, como dicía na introducción, vamos a tocar un tema moi interesante, e que ademais sí que aí, porque temos xente estes días pregunta, temos unha conversa do ano 2021, creo que con Rafa, pero hoxe vamos a atacar tamén outras cuestións que igual non se entraron tanto nesa conversa, e tamén para aproveitar para facer
como dicía antes, facer o bombo do libro, que nesta época tamén é época de comprar libros e tamén que mellor que comprar un que Un de fale, Nadal. claro, do que celebramos nesta época, non? Entón, antes de nada, vamos a comezar precisamente con este libro que temos aquí, O Nadal antes de Cristo, e sí que preguntarche, pois, brevemente, non? Eso, que nos contas nel, e sobre todo, aínda que isto falaremos ao final, para que non pode estar toda a conversa, é un pouco, pois, como pode adquirilo. Vale. Nada, o título todo o mundo me pregunta por el, non porque lle chama a atención o tema de O Nadal antes de Cristo, pero puxeno a propósito, porque me din conta que a maioría da xente pensa que o Nadal é unha festa enteiramente cristiá. O sea, moita xente di, defuntos sí, entroidos sí, pero eu de Nadal non quero saber nada, sabes? Pensando que é algo puramente cristiá. E digo, isto Cristián, sí, hai que explicalo, sabes? Porque que hai un pouso enorme no que celebramos hoxe en día das antigas festas do solsticio de inverno. É unha pena que nós mesmos non nos sepamos e que as vencellemos solo co cristianismo, non? claro, Pois claro. realmente o que conto é eso, non? Cal é ese pouso antigo Mm. e que significaban as festas do solsticio e que aínda pois quedou en cousiñas que chegaron aos nosos días. E nada, pois quen queira compralo pode contactar comigo nas redes, inda que agora mesmo a min xa me quedan pouquiños exemplares, pero algún aínda teño, mando dedicado, e se non, pois está á venda en Amazon. Nada máis, a min, por exemplo, viume super ben este título porque precisamente a outra conversa, a frase recurrente de ritos e crenzas no tempo do Nadal, de defuntos, sempre tal, e está moi ben porque é un título moi chamativo e que é curioso, non? Porque o que diste que asociámoslo como unha festa inteiramente cristiá, pero que, ao igual que defuntos e outras festas, ten aí tamén un pozo, non? De tradicións que veñen de moi atrás. E que é o que vamos a entrar agora, precisamente o que che quería preguntar, eso, que é o Nadal, que é o Nadal, bueno, para ti, que é o Nadal a nivel xa teórico, non? E un pouco que representou históricamente, porque a día de hoxe temos un pouco máis claro o que representa, non? Na actualidade, pero un pouco que, eso, que representou históricamente e en que momento está enmarcado, en que momento do ano, non? Pois mira, a verdade é que a evolución do Nadal pódese ver bastante ben, non? Así como hai outras que temos lagoas, esta é bastante visible. Nos nosos días, para min é consumismo, a verdade. O sea, o capitalismo no que estamos inmersos, ese capitalismo salvaxe, convertiuna na festa do consumismo. Así que hai un pouso de outras cousas, pero, bueno, a verdade é que é a festa do consumismo. Sí. Está a capa anterior é a cristiá, por eso a xente só coñece ou a capitalista ou a cristiá, porque é xusto a anterior, a celebración do nacemento de Cristo, a chegada dos Reis Magos, toda esta historia que todos sabemos, e que se perpetúa ademais a través dos beléns e todo isto, pero está eso, a parte do solsticio de inverno. E a parte é moi chamativo en Galicia porque temos defuntos, que é unha tradición moi importante para nós, e entroido, que tamén é outra. Bueno, pois o solsticio de inverno está xusto no medio, é a mitade xusta entre defuntos e entroido. E entonces ten un pouquiño de ambas as dúas tradicións. O Nadal antes de Cristo ten un pouquiño desas dúas. E de feito vémolo, por exemplo, a árbore de Nadal que se coloca non é algo cristián, non ten nada que ver, o cristianismo tuvo que adaptalo. E tamén a xente me di, pero en Galicia non é tradicional. Sí, sí é tradicional. Non como a poñemos hoxe en día, non ten nada que ver, pero, por exemplo, están moi presentes nos nosos ritos. Por exemplo, aparecen moitos entroidos, que é a festa así máis próxima, o ramo. Os ramos Mm. en Galicia, hai moitísimas festas con ramos, e de feito hai moitas festas con ramos ás que se lle colocan bolas de Nadal, que é moi curioso. Hai moitos ramos que salen en festas do ciclo do ano que se adornan con alimentos, castañas, lacóns, chourizos, non? Ese propiciar ese espírito da vegetación e tal, pero tamén con bolas de Nadal. O sea que hai esa asimilación con Mm. que o que estamos facendo é algo semellante a un árbore de Nadal. E de feito tamén é o mesmo que nos maios, sempre nas festas do ciclo do ano aparece algo vexetal. Pois eso, a árbore de Nadal, os ramos de Pascua, os maios, no San Xoán hai moitos lugares que tamén se pon unha pola a que se lle sigue chamando Mm. maio, inda que sea a festa do San Xoán, pero normalmente chámaselle maio. Sempre está
esa árbore, esa vegetación, ese espírito da natureza, non? Entonces, pois mira, pois aí xa ves que a árbore que poñemos de cristián non ten nada, senón que ven das festas do solsticio. As figuras que traen agasallos, o mesmo. E aí hai un dilema, ainda me pasou este venres que estuve nunha charla e comentaba a xente, acabo de flipar, porque para min o Papá Noel era de fora e os reis eran daqui, e ti destes noutra perspectiva. A ver, os reis daqui, dende logo, non son. O Papá Noel tampouco, pero os reis daqui non son. É algo, de feito, veñen do deserto, veñen en camellos. Eu sempre digo, no, que as tradicións deben estar ancladas no propio ecosistema. O apalpador está, ven das montañas, é un carboeiro, o sea, está anclado no noso ecosistema. Uns camellos do Oriente, igual en Galicia, igual moito deserto. Claro, sí. E que ademais é curioso que logo entraremos no tema do apalpador, pero que cando din, bueno, eso é algo que se inventou aí, pero vemos a nivel europeo que é moi común, non? En toda Europa que hai moitas figuras deste tipo, entraremos logo deso, quer dicir, e é, digamos, non é algo exclusivo de Galicia, é algo moi común a nivel cultural europeo, non? Eu, a xente que me conoce, sabedes que fago moitísimas comparativas con Europa, pero que fago precisamente por eso, porque a veces aquí conservamos un detalliño e entonces é fácil decir, no, isto non sei que, pero é que no momento que abres o abano e o comparas con outras zonas rurais de Europa e pasa o mesmo, xa non podes decir que é un invento, que eso non é, non? Cando está por todos lados. O que é común en toda Europa, despois falaremos concretamente daqui, pero o que é común en toda Europa é que sexa un personaxe vello, de idade. Por iso o Papá Noel é vello, o apalpador é vello, outras veces aparece a vella, precisamente porque estamos no inverno. O ciclo das estacións asimílase co ciclo da vida humana. Entonces, sempre aparecen personaxes como a Moura, Fermosa, tal, en primavera, verán, e no inverno aparecen personaxes vellos. O sea que é moi fácil asimilalo e darse conta que é así. Sí. E co tema que comentabas a árbore, precisamente sí que tiñan esa pregunta, ando un pouco o que significa. Entón, quería preguntar, por unha parte, que pode, quer decir, si temos documentación ou está recollido, se nesta época en concreto do ano utilizábamos a árbore en algún tipo de rito, e paralelo a isto, por exemplo, a importancia que tiña, ou que ainda ten, non tanto, non, pero que tiña tamén o acibro nesta época. Non sei se podes falar un pouquiño deste tema, pero que é moi interesante. Sí, mira, o tema do acibro é curioso, porque antigamente eran acibro e máis visgo, e, sin embargo, aos nosos días chegou prácticamente só o acibro. De feito, eu cando falo, doume conta que a xente confunde o acibro co visgo. Así que vou aproveitar en aclarar. O acibro é o que ten boliñas vermellas e ten pinchos nas follas, vale? Eso é o acibro. O visgo, o tema de bicarse baixo visgo e todo eso, non é esa árbore. É outra que ten as follas máis clariñas e máis redondeadas e as boliñas son brancas. Eso é o visgo e outro acibro. Vale. O normal é que se usaran as dúas. Que pasa? Que o visgo, bueno, aparte de que agora é máis difícil de conseguir, bueno, o acibro tamén, porque a nivel natural está máis complicado, pero bueno, vivimos máis con el no ecosistema, sin embargo, o visgo xa non tanto, pero aparte deso, sabemos que houve condenas eclesiásticas para condenar o visgo, porque tiña un componente de fertilidade. Usábase en ritos de fertilidade, e, bueno, tamén a nivel medicinal, non só en rituais, pero, bueno, que está moi vinculado coa fertilidade, dai ven o tema de bicarse baixo o visgo, e entonces quedamos só co acibro. Pero o ideal eran os dous. De feito, temos postais de Nadal antigas, que tamén a mí me gusta moitísimo recurrir á documentación gráfica, que a veces buscamos só nos textos, sin embargo, nos gráficos tamén temos información. Que se a parella ti lle querías dicir que sí, pois bicábase baixo o visgo. Pero cando viña un pretendente así, a rapaza lle quería dar calabazas, o que lle poñera un acibro, que como ten pinchos, era máis para espantar. De feito, esa é a función do acibro, non? Como ten pinchos, é para espantar o mal. E o visgo é para propiciar o ben. Eso é algo moi habitual na ritualística galega. Vale, temos obxectos que normalmente pois son ganchudos, teñen pinchos, dentes, cornos, que son para espantar males, e despois temos outros máis curriños, por decirlo de algún xeito, que son para atraer a prosperidade. E ese era un pouco o simbolismo de acibro visgo.
Vale, e realmente, quero dicir, claro, o tema da árbore, tal e como se entende agora, eso sí que é algo, digamos, algún xeito importado, non? E que Sí, foi aquí adaptado, pero que realmente antigamente nas casas non se facía iso, non? tal como está ahora mesmo é importado, eso está claro. Claro. Sabemos que cando se empezou a importar, de feito, do centro de Europa, cando chegou ás zonas atlánticas, o Reino Unido, sobre todo toda a costa atlántica, empezou Sí, a utilizarse o teixo, vale? Porque era a árbore máis simbólica aquí, de feito, o teixo foi unha árbore moi simbólica. Sabemos que en San Andrés de Teixido, porque aquí, claro, teñen teixos, dai ven o nome de San Andrés de Teixido, perviviu máis no ecosistema, pois aí facíanse uns ramos tamén que se lle colgaba os sí, amuletos de miga de pan e todo isto, pero o que non temos é unha documentación que diga isto usábase exactamente no Nadal, eso sí que non. Non temos como o claro. ramo leonés, por exemplo, que sí que saben que iso se poñía no Nadal, non, sabemos que, pois eso, en Entroido sí, nas festas deste ciclo todas, San Brais e todas estas cousas, o sea, próximas a, pero non era estrictamente algo que digas é do Nadal. O que sí, eso, o máis asimilable a iso que temos en Galicia é o tizón de Nadal, que por eso me puxen eu hoxe aquí coa lareira, porque falamos do tizón do Nadal. Aparte temos documentación, creo que é do século XVI, creo, que xa temos documentación de condenas eclesiásticas en Galicia por usar o tizón do Nadal, o sea que aí xa podemos amosar que é unha tradición antiga e ademais que se fixo aí nada, nas aldeas ti falas coa xente e a xente recorda os máis maiores lembran o tizón do Nadal. De feito, sobre iso, é xusto que che iba a preguntar, porque nós tamén cando publicamos en Orgullo Galego o tema, principalmente, claro, a xente que pois que vive no rural, non, que ten posibilidade de tal, e si que che di, bueno, que non sabe o significado, pois si que sabe que é tradición da súa casa facer o tema este, non? E precisamente sobre iso quero preguntar, porque claro, aínda que o Nadal actual é puro consumismo, non? Si que hai cuestións a día de hoxe que de algún xeito podemos entender ou incorporar, non? Como pode ser, por exemplo, bueno, incorporar, claro, no caso o tizón de Nadal, quen poida, pero quería preguntarche eso, que significado ten o tizón do Nadal por unha parte e a presenza dos defuntos no Nadal, porque non é algo exclusivo da época de defuntos, non? Mira, antes de nada, o de que dis que efectivamente hai que ter oportunidades. Sí que é certo que hai tradicións que desaparecen precisamente porque desaparece a cultura que lles daba sustento. Se ti non tes lareira na Claro, casa é normal que desapareza a tradición. Pero bueno, eu sempre lle digo a xente que se queremos podemos facela, porque unha candea na casa todos podemos claro, prendela, é un símbolo do lume novo do solsticio, e queimar unha poliña, como digo eu, pois tamén o podemos facer. Non sempre hai maneiras de sí, adaptar as tradicións, ainda que non sexa con a lareira, pero eu penso que se queremos podemos adaptalo. E ademais, este ano hai unha cousa que me fixo moitísima ilusión, que é que un concello que falou comigo porque van a recuperalo, o sea, van a facelo eles, no, en vez de prender as luces de Nadal, van a prender o tizón de Nadal. E digo, que maravilla, por Dios, da joder, humanidade. Tamén é verdad que teñen a oportunidade, ¿no? Porque teñen un pazo cunha lareira grande, que hoxe en día o pazo do Concello é cultural, entonces poden claro, facelo, pero jolines, que se queremos, sabes, vamos a sí, topar a oportunidade de facelo, eso de está claro. facelo. Bueno, en canto ao simbolismo, eu penso que é un simbolismo moi bonito, porque mira, a min chifla o Nadal, creo que se nota, pero hai moita xente que me di que non lle gusta o Nadal precisamente porque botan en falta a alguén, no? O Nadal é unha data moi de darte conta da xente que falta na mesa, é certo, o Claro, sea, isto é así. Entonces penso que o tizón de Nadal aí axuda a encher ese oco, no? Porque a crenza di que congrega as ánimas dos defuntos alrededor de nós. Temos que entender que estamos todavía no ciclo de difuntos. Comezou o 1 de novembro, pero que na tradición galega os defuntos están con nós ata entroido. O sea que seguimos estando en tempo no que os defuntos nos acompañan. Especialmente na noite de Nadal. Entonces ese prender ese tizón de Nadal é o que lembra a maioría da xente. Cando lle preguntas, non saben moi ben, pero dinche, pero sí que decían que lle daba caloriño ás ánimas. É verdad, sí, ese é a tradición, no? Creer que ao prender o tizón como que se congregan, como que as chamas, no?
De feito, pois o lume está moi vencillado cos espíritus dos defuntos, os espíritus dos antepasados. Entonces, prender un lume especialmente grande, especialmente caloroso, pois era unha maneira de atraelos a nosa mesa. Entonces, eu penso que para toda esa xente que sinte o Nadal dese xeito, creo que é unha tradición bonita, ¿no? De decir que siguen estando con nós, de algún xeito. A mí parece moi bonita. E despois, bueno, pois as cinzas, o propio tizón é propiciatorio todo o longo do ano, non? Usábase para ritos curativos, para ritos de fertilidade, entonces pois era considerado pois algo sagrado, moi sagrado. Co tema do tizón, eu sí que o patrón que fun comprobando ao longo destes anos cando publicaba en Orgullo Galego era había xente que dicía que aprendía cando entraba o inverno e algunha xente remataba, o sea, apagaba o en fin de ano, outra xente ata Reis, outra xente comezaba en Noite Boa e prolongaba ata Reis, incluso había xente que dicía que o tiña ata que rematara o frío, non? E sí que é un tema moi interesante, como parece que vai variando, non sei se iso sigue algún patrón concreto. E logo tamén sí que tiña lido, que é moi interesante tamén, a cuestión de que hai xente que usa, o que volve a prender logo, non, cando hai treboadas e todo ese tema. A verdade que é moi interesante. Hai moitas variacións no das datas, como ben comentas, eh? De feito, temos rexistros xa de antropólogos antigos, non sei se é de Risco, bueno, non me acordo, de Ladi, bueno, algún destes antropólogos clásicos xa falaba que había sitios que se prendían na noite de defuntos, o sea que para que vexas que xa sempre Sí, oivo moita variación. Está claro que pertence a este ciclo de defuntos Nadal Entroido, eso está claro, o que acabas de decir, mentras duran os fríos, mentras dura a escuridade, eso témolo clarísimo. Pero bueno, o que repite a maioría da xente é de Nadal ou a Ano Novo ou a Reis. De Nadal a claro. Reis serían os 12 días máxicos do Nadal que están por toda Europa, son esos 12 días Sí, que dura o Nadal, que se fan moitos ritos, o sea que aí encaixa moi ben, pero sí que é verdad que non hai datas moi concretas, eh? E despois o de utilizalo ao longo do ano, efectivamente, cando había treboada, a xente gardaba o tizón, non? Eso é algo que non se tiraba, vamos, era algo super sagrado. claro. E cando había treboada, volver a prendelo, ou treboada física ou treboada espiritual, como digo eu, no sentido de cando había males na casa, non, mala sorte ou tal, pois creíase que estabas propiciando ese lume, eses antepasados que che viñeran a axudar. De feito, hai unha Sí, cousa que comento no caderno, porque dámoslle moi pouca importancia, e a min, sen embargo, a min é algo que me chifla. A propia palabra lareira ven do latín lararium. O lararium dos romanos era un altarciño que poñían normalmente na cociña, donde colocaban uns monequiños que representaban os seus antepasados e máis o espírito protector do fogar. Que o lugar onde se fai o lume en Galicia reciba o mesmo nome que para os romanos donde se poñían os deuses, os espíritus protectores e os antepasados, e que está dicindo que para os galegos o que era sagrado é o propio lume, non? Ten unha claro. trascendencia para min flipante, de feito explicaría por que as lareiras son tan monumentais, porque de feito unha lareira, para que sexa útil, non ten que ser tan monumental, o sea, non tería por que ser tan chula, é o Sí. mesmo que os hórreos. Os hórreos teñen unha función moito máis alá, non terían por que ser tan chulos, o que pasa é que estaba aí a colleita, ten símbolos protectores, o sea, era o que se lle dá moitísima trascendencia. Pois isto é o mismo, está claro que o lume para os galegos era algo cunha gran trascendencia espiritual, sagrada e vencellado con ritos máxicos. E hai unha cuestión que xusto deixan por aquí, polo Instagram, unha muller e di que se o tizón está relacionado cos tíos e Nadal. Pregúntame moita xente, sí señor. É que forma todo parte do mesmo. Mira, que eu digo yo sempre a xente, estamos sempre falando dunha árbore. Tizón do Nadal, tío, a propia árbore de Nadal, todo ven sendo o mesmo, estamos falando do mesmo, é ese espírito da vexetación. Que pasa? Que o tizón do Nadal é o espírito do tizón, o sea, o espírito da árbore que remata. E, sin embargo, a que colocamos verde, nova, enfeitada, representaría o ciclo que comeza, porque o solsticio de inverno, seu significado, en poucas palabras, é ese momento do ano da rexeneración. Remata un ciclo e comeza outro. Entonces, quemamos o tizón, a árbore anterior e colocamos outra nova enfeitada verde para traer a nova prosperidade do novo ciclo. Pero todos eses ritos que teñen vencello
co tronco, o árbore, o tío son o mesmo. E, de feito, o tío é o que trae os agasallos aos nenos. En moitos lugares, a árbore de Nadal deixase os agasallos debaixo da árbore, de colocar os agasallos debaixo da árbore é moi simbólico, non é porque quede bonito, é porque, efectivamente, a árbore é a que trae esa prosperidade. Sí, está completamente vencellado. E entrando tamén pois, na cuestión do apalpador, non? Claro, vemos como está, bueno, o Pai Natal, que chaman en Portugal, o Papá Noel, o apalpador, o lenchero, nesta época, bueno, uns días antes, non, a comezos de decembro, aí que cobra tanto protagonismo o Krampus nesas zonas aí de centro Europa, non? Entón, hai dúas preguntas que son, bueno, son moitas preguntas en sí, pero, quero dicir, todas estas figuras están relacionadas e máis ou menos terían o mismo simbolismo, e por outra parte, que se non isto podemos velo noutra pregunta, claro, agora no mes de decembro comezan a saír mascaradas en Zamora, León, no norte de Portugal, é certo que aquí están casi todas concentradas no Entroido, non? Ou todas, pero quero dicir, incluso estas mascaradas podrían ter algún tipo de relación pois con eso, co apalpador ou con todo isto. Porque aí xa estamos metendo mascaradas que se relacionan co Entroido, bueno, é unha cuestión moi... No, pero precisamente polo que decíamos, é que para os antigos as cousas eran ciclos enteiros, non era un día só. Nós agora somos Claro, moi de defuntos é sí, un día, sí, Nadal é un día, Entroido é Entroido un é un día. día. Claro, é que non era Sí, así. Eles iban máis por ciclos. Iso sí, tamén explica, hai xente que di, é que os maios e San Xoán parécense. Claro que se parecen, porque forman parte do mesmo do ciclo. mesmo. Por iso hai Claro, xente que di, claro, contas unha tradición e dis, pero na miña casa non se facía en San Xoán, facíase nos maios. Efectivamente, porque forman parte do mesmo ciclo. Pois isto é o mesmo. claro, claro, Primeiro, claro, claro. sí, a No, primeira iba a pregunta decir que igual que, por exemplo, do Entroido, o tema de Xinzo, non? Que din, pero aí fan Entroido todo o ano, non? Claro, é parte dese ciclo, non? é que Digo, estamos dentro do ciclo, claro, pero claro, que a xente ora di, non, Entroido solo é o luns, martes, mércores de Entroido. O sea, claro, martes de Entroido e mércores de Cinza. Non, claro, efectivamente o que dis ti, din que os de Xinzo son os que están equivocados. Non, o que pasa é que para o resto da humanidade quedou como un día moi concreto. E aparte, que o día que chegou ata nós está cristianizado, porque está posto en base a Semana Santa, o sea que tampouco é que sexa moi algo. claro, claro, Eso, todas as personaxes que dixestes están vencelladas. O bonito desas personaxes é o que decíamos antes, que cada unha está adaptada ao seu ecosistema. Por iso, aquí, o que se conservou máis o parpador e pandigueiro, pois está nas montañas, porque é de zonas de montaña, son carboeiros, porque é zona onde había carboeiros, iso é algo bo. O seu aspecto físico, pois, forma parte de, o sea, teñen, de feito, en Cerdedo hai unha personaxe que é Xanfiz, que, bueno, non é exactamente como a Paltor, pero sí que está vencellado co Nadal e coa prosperidade e tal, e el descríbese como un indiano, porque nesa zona houve emigración. O sea, é claro, lógico que se adapte a cada lugar, eso é o bonito, que non ten sí, sentido. A mí faime moita gracia que en lugares onde o Nadal agora é en verán e queiran representar ao Papá Noel vestido de roupa de claro, inverno. Non ten claro, lógica. A lógica claro, é que claro. cada cousa se adapte. Sí, sí, Pero sí que é verdade que no fondo estamos falando da mesma personaxe. É o propio inverno. Esa figura, ese vello, noutros lugares é unha vella, noutros é unha parella, un vello e unha vella, son o propio inverno adaptado a cada lugar. Entonces é o ciclo que remata, que é vello, e comeza outro. Por iso, eses vellos traendo agasallos aos nenos. E ese relevo un pouco xeneracional e ese cambio de ciclo. Despois, super interesante o que comentas das mascaradas. E que é unha pena, porque aquí en Galicia, mira, saírse das nosas fronteiras nada, en canto te saes a Zamora, o sea, Pobra de Sanabria, que está aí nada pegada a Galicia, sí, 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 hai sí, mascaradas en Nadal. Tras os montes igual. É claro, saírte de Galicia para a raia para baixo e xa hai mascaradas de Nadal. Sin embargo, aquí pois eso non se conservou, pero forman parte do ciclo do Nadal esas mascaradas. De feito, o apalpador non é algo que quedara só como unha lenda, é que era unha personaxe vestida de apalpador, como se fora un entroido indo polas casas e facendo cousas moi, moi parecidas ao que se fai no entroido.
caras tiznadas, Sí, ir polas casas, pedir, dar, o sea, é que é o mesmo, o mesmo, o mesmo. En realidade, e o que agora quedou como a cabalgata dos reis serían eses entroidos que xa saían. Por eso os nenos vían a esas personaxes que lle traían agasallos. Claro que sí, porque eran as propias mascaradas. E por eso temos os reis do Cebreiro, os reis en máis sitios que sí. salen é un entroido realmente. Así que, pero aquí en Galicia a verdade é que nos falta ese anaquiño. Que realmente, se vamos a sistemas culturais, claro, que hai aí na fronteira en Portugal ou Zamora culturalmente, quero dicir, somos prácticamente o mesmo, aínda É que que é a antiga Gallaecia. claro, aínda que poñamos barreiras agora políticas de países, etcétera, pero non por, claro, 5 kilómetros despois a fronteira xa é outro mundo, non? O sea, a xente non se relacionaba así ata aí, bueno, e na actualidade tamén, claro, De feito, fálase galego. O sea, estamos falando de claro. sitios nos que prácticamente se fala galego ou un galego portugués que nos entendemos perfectamente, o sea, que Sí, estamos falando do mesmo. No momento que falamos o mesmo idioma, temos as mesmas costumes e, como dis ti, é que ese punto de onde remata Galicia é actual. Antes claro. non era esa barreira que está xusto hoxe. Entonces, por eso digo, é que incluso os lugares dos que estamos falando sí formaban parte da antiga Gallaecia, o sea que é Claro. o mesmo sistema cultural. E na cuestión do apalpador, sí que eu quería preguntarche unha cuestión que eu sempre reflexiono, non? Vemos que apalpador na zona do Courel, falando do pandigueiro na terra de Tribes, tamén había rexistros, unha figura semellante por Ancares, claro, coincide todo con zonas ailladas e montaña, etcétera, non? Entón, hai dúas preguntas. A primeira é, ti pensas que nalgún momento noutras zonas de Galiza podería ter existido unha figura semellante, quizáis con outros nomes, pero que fose semellante e que puidera desaparecer, pois igual porque son zonas menos ailladas, non? Con maior movimento cultural. Pensas que iso puido ter sucedido? E por outra parte, como ves ti, non? Porque aí cada vez é o debate menor, non? Pero que hai xente que di, bueno, pero isto é unha tradición propia dun territorio concreto, non? E non ten sentido o que sucede agora que se está estendendo por toda Galicia, aínda que iso a nivel cultural pasa moitas veces, non? Vemos os magostos como agora celebranse en zonas que non son tradicionais ou, bueno, ou mesmo moitas cousas que facemos no Nadal que non é tradicional daqui, pero pouco eso, como ves ti este argumento, que opinas ti dese argumento? E a primeira é se ti pensas que quizáis nalgún momento pudera ter existido figuras semellantes, pero con outros nomes noutros territorios e que desapareceron por esa, digamos, maior movimento de poboación, evolución cultural, etcétera. Mira, o mellor exemplo que temos para asimilar isto é o entroido. Ata hai un tempo a xente dicía que o entroido era solo das montañas, que era solo do Ourense e que era solo do interior. E cada vez están aparecendo máis entroidos de mar. Claro, Entonces, que pasa? Que non son idénticos. Claro que non. claro, Uns son máis con personaxes máis adaptados á montaña e outros máis á claro, costa. Pero existe. Vale. claro. Simplemente, pois algún día iremos atopando cousas. De feito, o outro día mandáronme, fíxate ti, o sea que está claro que temos moito por descubrir, mandáronme un conto que se publicou, creo que a autora era británica, se mal non lembro. En fala inglesa era, se non era británica, era norteamericana, que estuvo viaxando por España, por toda a Península Ibérica, e recolleu un conto que ela di no libro, claro, ela era de fora, que é do Cantábrico, pero, sin embargo, menciona constantemente a Vigo. Entonces, é o Mm, máis probable é que estivera ambientado en Vigo, porque todos os datos xeográficos que dá son na bisbarra ao redor de Vigo. E, de feito, fala dun mosteiro e dunha virxe que hai en Vigo. E dirás ti, que me estás contando? Contoche. Fala dunha personaxe do Nadal que é un vello vencellado co solsticio de inverno, que pasa que non di o nome. Ela di que era un vello vencellado co solsticio de inverno e que despois veu o cristianismo, e entonces el adaptouse ao neno Xesús non sei que, pero que el vivía nas montañas e estaba vencellado co solsticio. E ela ubica en Vigo arredores. Claro, non temos máis datos, pero parécese moitísimo toda a información que dá o apalpador e, sin embargo, ubica na zona de Vigo. O sea, que é que temos moito por descubrir. O Xan Fiz apareceu fai pouco en Cerdedo. O sea, claro.
non, a mí dame moita rabia que a xente diga non, é que era unha tradición dunha zona moi concreta e agora estamos usando para toda Galicia. Primeiro, se estaba por toda Europa, non iba a estar só na montaña dos Ancares ou do Claro, Courel. O sea, está clarísimo que se conservara ali non quere dicir que só sexa dali. E o segundo que dis ti, estáse facendo con máis cousas. E total, se estamos tan dispostos a coller tradicións de culturas alleas, digo eu que non claro, pasará nada porque collamos unha de Ourense os que estamos claro. no mar. Non lle vexo eu tampouco. Claro, no, e que un vello carboeiro do Courel ten máis sentido que chegue a Vigo que veñan uns Reis Magos, Efectivamente. non? Pero Quero bueno, eu decir, teño clarísimo que era unha tradición que estaba por toda Galicia. Teño claro. Outra cousa é que aparezan os datos e aparecerán. Pero eu, claro, para min, a miña resposta é rotundamente sí, que era unha personaxe que estaba por todo. Porque, aparte, é que estaba por toda a Península Ibérica. Eu falo claro. moito da panxoliña esta. Ya viene la vieja con el aguinaldo. Iso quere decir que na Península Ibérica a vella, que é a contraparte do vello, traía agasallos polo Nadal. Eso é por toda Claro, a Península Ibérica. O sea que eso de decir que era só nese punto, nada. claro. Cal era a outra Neste pregunta? caso, no, era eso, por unha parte, falábamos o de si ten sentido que se estenda por toda Galiza, que un pouco xa comentabas, non? E logo falábamos tamén si, bueno, tamén o tema dos nomes, si noutros sitios en algún momento puido existir aínda con outros nomes ou sin ningún nome, máis ou menos está, Probablemente tuvera outros nomes porque de feito xa ves, sí, xa temos a Palpador, Pandigueiro, sí, temos unha referencia á Palpadora, só que sí, pasa que só temos unha, pero había unha muller que falaba de Apalpadora, claro, seguramente tería variacións de nome, sí. eso sí, segurísimo. Outra Naquela cousa, época, sí, di, no, referíme que, claro, por exemplo, cando na Sentalla do Pichel empezaban a recoller tamén polo Courel, logo sí que teñen recollido en seu momento a palabra de apalpabarrigas na zona de Monforte de tamén Lemos e por aí, quero dicir, fálase tamén do tema do tienta panzas en Écija, que ali di a xente que eles creen que eso é unha figura que levaron os galegos cando se repoboaron aquelas zonas, non sei se é verdade ou non, pero é é difícil. curioso, claro, era moi difícil sabelo, non? Pero, claro, coincide, non, que son zonas, Courel, Ancares, Terratribes, moi ailladas, non? E logo a min algo que sí que me chama a atención, porque logo a raíz de todo isto de preguntas a pouca xente maior, que xa moi maior que queda no Courel, é que eles, a súa impresión do palpador era de medo, era como, de feito, lembro que decía un señor que para el era como un estilo medo saco destes que che viñan, que tiñas moitísimo medo e tal. E claro, esa é outra cuestión, de que agora son figuras bondadosas e quizáis, claro, agora, por exemplo, na cuestión do palpador, para levarlle os nenos pequenos, se lle levas unha figura que mete medo, sería máis difícil de asimilar, non? Pero non sempre eran todas figuras que, non, de alegría e de amor e que daban, non, Eso de posiblemente, feito, está ben sellado co que dixestes do Krampus. O Krampus mete medo de claro, carai. E, sin embargo, bastante, é unha personaxe do Nadal. sí, É o que dis ti, as tradicións do Nadal están moi dulcificadas, a verdad, sinceramente. Tratábase de que dá premios aos bos e dá castigos aos malos. Que pasa? Que nos queremos saltarnos a parte negativa e quedámonos claro, solo co de agasallos aos bos non sei que, pero sí que sí, é unha figura que ten que impoñer certo respeto. De feito, os personaxes do Entroido impoñen moito respeto. moito respeto, Ten sí, que ser así, pois isto é o mesmo. Pero bueno, a mí hai unha cousa que me chama a atención. Ti se vas ver os nenos cativos que van ver ao Papá Noel ou aos Reis Magos, é habitual que lle teñan medo. Se te fixas, cando son pequeniños, ao principio sí, teñen medo, porque é un home vestido sí. escopótico que se lles acerca. Pois é E o tiñas mismo. medo, esa tensión de van vir a casa, deixar tal, tiñas medo realmente, o sea, bueno, eu polo menos Sí, sí, dábame hasta medo, escondeme de medo. sí, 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 dábame Pois un é o pouco de mesmo. respeto, É o mesmo, que claro, pasa que eso está dulcificado e tal, claro, pero as personaxes enmascaradas sempre impoñen. A mí, claro. bueno, eu son miedica, pero eu ainda agora mesmo, jova, vas a ver certos entroidos que impoñen así un pouco, non? A Sí, mí, sí, eu sí, sí, recordo sí. sempre, digo moitas veces, non sei se se estará vendo Seixas, pero o Maragato de Entroido Ribeirao feito por Seixas, que é enorme, grandísimo,
coas súas cornas así enormes, vestido con pelicas. Eu a primeira vez que o vi, impúxome un montón, o sea, dábame medo. Digo, ai, Dios mío, este personaxe con esta cabeira así de cabalo, estes cornos, Sí, sí, estas sí, sí, pelicas. sí. A mí doume certo Sí. repelús, o sea, que Bueno, e o Krampus é terrorífico. Ver eso sin electricidade, ese tipo, quero dicir, imagínate, de noite a luz dos fachos, porque era o que había, as personaxes do Entroido iban en procesión cos fachos, non claro, había outra cousa. Esas personaxes, o sea, claro, claro que che ten que claro. impoñer. Claro, por exemplo, no tema do Krampus, que me viu agora a cabeza, que falan que é a contraparte do Papá Noel, a parte mala, digamos. Quer dicir, eso pode ser unha adaptación recente e antes só existía nesa zona, o Krampus e xa. Quer dicir, Eu ou si penso existía unha parte boa e unha mala. Eu penso que a parte que lle falta, porque na maioría dos lugares, bueno, a veces conservouse unha sola, e na maioría das veces conservouse a parte masculina, pero bueno, tamén hai lugares que se conservou só a feminina. En Italia está a Befana, que é unha vella, a bruxa, que é a que trae os agasallos. Eu penso que o San Nicolás é a vella, porque o normal é que foran os dous. Sería o personaxe de Pelicas, ese vello, porque de feito no Entroido galego as personaxes con pelicas, chocas enmascaradas chamaselle vello, moitas veces. Mm, Pois si sería o vello e faltalle a vella, que se convertiu no San Nicolás, vai un vello pero cristián, e ele é o bo e o outro é o claro, malo, que non sería así. Os dous terían unha faceta positiva e unha faceta negativa, pero claro, quedou o pagán con todo o malo e o claro. cristián con todo o positivo. Con Son todo o bo, sí. adaptacións. E, sin embargo, a día de hoxe a xente perde por ir ver o Krampus, quero dicir, é curioso, non é como Sí, sí, agora sí. é incluso un reclamo, non? E non sei se no Nadal galego tes recollido algo ou hai documentado sobre a presenza da abella? Ai, esa é a miña teima, que máis quixera eu que encontrar ese dato definitivo da abella no Nadal. Non, non hai algo, a ver, todos son pezas que eu vou montando e digo, Claro. tiña que existir, pero non hai algo que diga, sí, existía seguro. A ver, tiña que existir no momento que ela representa o inverno. O de Peneirou a abella que fai a xiada, ela é o propio inverno, o sea que ten que estar aí. Noutros lugares sí aparece. Aparte, mira, por exemplo, eu uso moito este dato en Alemaña, a abella, a mesma que a nosa, fai cousas, vai fiando, crea o clima, o arco da abella é exactamente o mesmo. Aparte, é unha personaxe do Entroido, aparece nas mascaradas, fiando, non sei que, igual que en toda esta zona que che digo, o sea, tras os montes é máis Mm, no Bierzo, en Zamora, aparece a vella fiando co fuso, no propio Nadal, no propio Entroido, e a maiores, ela é a figura que trae os agasallos do Nadal. Claro, por comparación cultural está moi claro, pero non hai o que che digo, a panxoliña, xa vai vindo a vella co aguinaldo, esa panxoliña está aí por algo, porque a vella traía o aguinaldo. Pero non temos un dato en Galicia que diga si a vella traía os agasallos para Nadal. Se o atopo, créeme que o saberedes, eu posterei nas redes con unha pancarta enorme. Oxalá. Mira, din por aquí, bueno, moi boas Noemi, din por aquí, eu teño sentido os trubincos o Nadal, aquí a Palpador non había, din as vellas. Claro, o tema dos trubincos, que está aí recollido aquí en Pontevedra, o tema de Salcedo e tal, pero claro, un pouco pensando igual que coa Palpador, que é un trasno de Nadal, é moi probable que se existiu eso, non creo que fose só en exclusiva en Salcedo, non? Posiblemente por Galicia poder haber figuras tras, e máis coa importancia que ten o trasno na cultura galega, inda que teñan outros nomes, non? Ademais que os trubincos precisamente están asociados co lume. Os trubincos baixan no Nadal, hai que deixarlles piñas con brea, pero iso é para prender o lume, iso é o que se usaba para prender o lume. O tema do Claro. tizón do Nadal, o tema do lume novo e o tema de que os trubincos estén asociados co lume, para min forma todo parte do mesmo. O sea, Mm, eso está clarísimo, está perfectamente enmarcado na tradición do Nadal, é totalmente consonante coa tradición do Nadal, mm. se prender ese lume novo e que aparezan eses trubincos. Pero como dis ti, é que, de verdad, a cultura non é solo nun pobo determinado existía este Claro, non sei que. Si cando é claro, algo, por exemplo, que sei, un acontecemento histórico que pasou nese lugar, no? Que sí que ten claro. unha mitoloxía asociada, eso sí, pero Ou cando a é algo nivel lingüístico triunfoso, tamén. exacto.
Pero cando algo tan fondo como o Nadal, cunha tradición común, non iban a existir solo en Salcedo, chamaríanlle de outra Claro, forma, pero claro que existirían trasnos. Ademais que os trasnos do Nadal tamén están por toda Europa, é habitual, o de que aparezan trasnos. Dai veñen os elfos de Papá Noel. Os elfos maravillosos de Papá Noel sí, que fan os regalos son os trasnos das mitoloxías. De feito, hai moitos lugares de Europa que se lles deixan como a avea, con leite, no? Para que coman no Nadal eses trasnos, aquí o de pan con brea, o das piñas con piña brea, o con sea, brea, sí sí, que é habitual. Mira, pois mira, efectivamente, non estamos poñendo ese exemplo. Se existe o Xanfiz en Cerdedo, os trubincos e tal, o sea, está claro que sí que había claro, personaxes do Nadal en claro. Galicia. Claro, quizáis pa moitos sitios chegaremos tarde xa, porque a xente que Ah, puido transmitir no seu momento faleceu, non? Pero mesmamente agora que está a min, porque sí que me falan moitos pais, non? Que está cada vez máis en moda unha especie de elfo que viu de Estados Unidos agora nos últimos 3, 4 anos e está moita xente intentando traballar para introducir o tema dos trubincos, non? Entón, sí que hai tamén outra batalla cultural que é curioso, non, que co tema do apalpador ás veces hai máis reticencias e co tema do trasno dos trubincos, non. E din por aquí que outros nomes se coñecen dos trasnos. Eu, polo menos eu a nivel persoal, uso sei o tema dos trubincos, si estou convencido que tiña que haber noutros sitios en Galiza e posiblemente con outros nomes, pero eu non sei outros, non sei no teu caso. no, o sea, no Nadal eu só coñezco os trubincos. Ahora, nomes para o trasno en Galicia hai unha chea deles. De feito, falo deles no libro da paletilla por un tema, porque moitos están relacionados con provocar enfermidades. Está o trasno, o tardo é o que provoca os pesadelos en Galicia, que se pon no peito das persoas, pero é un tipo de trasno, o sea, non deixa de ser un trasno. O diaño Claro. bulreiro sigue sendo igual co trasno porque fai o mesmo. E despois a mí Sí, un nome que me encanta é o de tártalo ou tártaro. Por exemplo, en Coruxo chámaselle así nos arredores de Vigo. É un nome moi interesante porque tártaro é o nome que na mitoloxía grega se lle daba ao inframundo, o mundo dos mortos, o mundo da escuridade. Que se lle dé o mesmo nome a un ser mítico galego, está claro que estaba vencellado coa escuridade, co inframundo, con tal. De feito, son personaxes moi máis que negativos en Galicia, o que son é trastes. Por eso son claro, trastes. O sea, provocan claro, males, pero sin esa maldade. Moitas veces é pois por enredar. Pero sí, teñen claro. moitísimos nomes en Galicia. En cada pobo chamanlle dunha forma. O sea que, xa ves, o sea, a lingüística sí que varía Sí, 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 moitísimo. sí. Eu non sei se un trasno exactamente, pero había aí, creo que na mitoloxía do río Gafos, aí o demo asubiador este, creo que era no Sí, o Gafos, Demo Asubiador, por aparte está exemplo. vencellado co ano novo. O Demo Sí, sí, Asubiador, no primeiro de ano, pónseche no ombreiro, empezache a asubiar no oído. É o tema dos acúfenos, no? Dos pitidos no sí, oído. E dura un ano enteiro, o sea, se che sube a principios de ano, pois vaiche estar o ano enteiro. Hai unha chea de trasnos en Galicia. efectivamente. Como vexo que sigue entrando xente tamén, estábamos comentando, non, que poden todo isto está bastante mellor recollido, ou máis completo, digamos, no libro que este o Nadal antes de Cristo teu, hai que aproveitar antes que a xente vai a cenar, que pode comprar, que ten por aquí que dicías ti que aparte de compralo en Amazon poden contactar senón contigo en redes sociais, non? Sí, Para sabes que eu collelo ou non sei enfisado. si nas charlas que vas dar estes días tamén Sí, vas nas levar. charlas estou levando, xa digo que cada vez quedanme menos, pero aínda teño algún e si as charlas sempre os levo e senón que contacten comigo Mm, e mando asinado, non hai problema. Aparte, eu escribino precisamente para que fora máis ben como unha guía, no? claro, Para dar sí, resposta a eso, a quero celebrar o Nadal, pero non me sinto identificada con este xeito consumista, non me sinto identificada co cristianismo, pois, pero que podo celebrar? Como se celebra ese solsticio, pero vencellado con nós, porque esa é outra. Porque a xente que ten esas inquietudes, o que se vai normalmente é a Wicca, no? Isto que é así sí, moi paganos e que, pois, bueno, pois este é o xeito máis noso
de celebrar pois esas festas do solsticio de inverno. Sí, isto é moi interesante porque sí que agora moitas veces para buscar alternativas vaise sempre tamén a cuestións moitas veces orientais e todo iso, cando aquí temos de todo en todos os ámbitos e para todo e para cualquier cousa. É que esa é Em, outra teima miña que o estou facendo tamén nas charlas e estou deseñando unha nova charla por eso. Me parece moi interesante o que acabas de decir. Eu vexo que nos vamos a culturas alleas buscando algo que aquí tamén tiñamos. O sea, sempre facemos o mesmo. Deixamos de lado o noso, mm, despois botamos algo en falta e entonces sí, vamos a outras culturas a sí. buscar. Se Faltanos o buscamos o marketing. pasado, tamén o topamos. Sí, sí, eu sempre digo que a nós o que nos falta é o marketing, porque temos todo, pero ás veces faltanos aí o marketing igual, pois dalo a coñecer máis, non? Pero efectivamente temos moito. Din por aquí tamén que eses elfos americanos son puros trubincos, porque che están a facer trasnadas na casa todo o advento. Eh, pero por aquí non escapedes moito do cristianismo, que aí naceron músicas e outros costumes tamén moi Bueno, interesantes. sí, sí, está claro. Sí, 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 eso é certo. sí. E de feito, a día de hoxe, calquer tradición, calquer tal, quero dicir, é imposible fuxir, non, da influencia do cristianismo, porque claro, un caso de Galiza leva dende o século V, de algún xeito ou outro, claro, digamos que esta terra edificouse da man tamén do cristianismo, É de algún que xeito, non? Entón é moi complicado fuxir diso. eu creo que non se trata de fuxir, trátase de entender, Claro, claro, sabes? De entender esta parte pertence ao cristianismo, hai outra capa anterior, simplemente pois que esa capa quedou máis esquecida polo cristianismo, por eso intentamos claro, poñela en valor, pero non porque claro, fuxamos do cristianismo, porque é o que dis claro, ti, forma parte da nosa historia, se non Galicia non sería Galicia, claro. o sea, é o que hai. Claro, Pero igual que é os entender cruceiros. Sí, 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 esa outra capa, pois como en todo, inténtase poñer en valor o que quedou máis achicado, o que quedou máis claro. esquecido. Por iso intentamos poñelo en valor, porque quedou máis olvidado. Claro, efectivamente, e ao final é o que decimos que parte danos, quero dicir, Galicia chegou a día de hoxe tamén da man, non, do cristianismo e temos aí os cruceiros, bueno, moitísimas elementos culturais, arquitectónicos, etcétera, que edificaron este país ao longo dos séculos, entón, claro, é moi complexo, pero iso non quita que, por exemplo, aínda que defuntos a día de hoxe sexa unha festa que está cristianizada, honrar as túas ánimas, os teus seres queridos, eso é algo que está moi por enriba de calquer relixión, Efectivamente. non? Eu, de Eh, feito, intento explicar esa capa porque, a ver, cada vez hai máis persoas que se sinten que xa non se sinten identificadas co cristianismo. Pero, sin embargo, sí que teñen certas inquietudes espirituais, xa sea por honrar os difuntos, xa sea porque unha trascendencia tras a morte, xa sea porque ti mesmo queres sentir unha espiritualidade ou gustanche a ritualística claro, ou o que sexa. E vexo que toda esta xente se vai afora a buscar eso. Por eso, precisamente, intento decir, mira, se non te sintes identificado co cristianismo, aquí tamén temos esa outra capa que estás buscando. claro, claro, efectivamente. E tamén, bueno, xa entrando no final, sí que che quería preguntar, antes de entrar aí na cuestión dos reis, e que sí que en algúns sitios, eu polo menos sí que lembro de hai uns anos que me tiñen comentado, non, que en fin de ano en Galicia tamén facían o tema do lume novo, non? Entón non sei se podes explicar moi rapidamente isto, aínda que ten que ver co que xa vimos comentando ao longo da conversa. O lume novo nalgúns lugares faise no Nadal, noutros no fin de ano, porque claro, é que ata os nosos días chegou como 2 datas separadas, pero en orixe serían a mesma. É simplemente o fin dun ciclo e o comezo do outro. Claro, Están un pouco duplicadas, están repetidas, por eso nalgúns lugares se fai nun sitio e noutro no outro. Era superimportante o tema de acender o lume de novo, porque antigamente o lume non se deixaba morrer de todo nunca, que non era tan fácil prender o lume como é agora, iso o primeiro, claro, e o segundo que o lume usábase constantemente, cada vez que tiñas que cociñar, tiñas que usar lume, entón non ibas a estar prendendo constantemente. O lume, claro, aínda que fora en brasas, sempre estaba acceso. Entonces era o único día do ano que se limpaba completamente a lareira, se deixaba morrer de todo, que por certo, eso é outra cousa que me dixeron este fin de semana nunha charla, e digo eu, sí señor, é que eu tamén o recordo de pequena, o de que en Galicia se di morrer o lume.
esa expresión é bastante significativa de que se consideraba un espírito, un ente vivo. Non se dicía apagar o lume. Miña avoa de toda a vida dixo non deixes morrer o lume. É non deixar morrer. O de que sexa morrer xa é bastante significativo do que falábamos Significativo, sí. de que é algo vivo, non? É un espírito. De feito, non se podían decir pecados diante do lume. Decía, se facías algo malo, decíanche que che está mirando o lume. O sea que ti, fíjate, e cando nacía alguén novo na casa, un bebé, íbase á lareira a presentarllo o lume. O sea, fascinante. Entonces, é ese rito de renovalo. Igual que comeza un novo ciclo, igual que comeza un novo ciclo solar, porque hai que entender que o solsticio é a noite máis longa do ano, o día máis curto, pero a partir de aí os días van medrando, entonces crese que ese día nace o sol. Pois o lume é unha representación do sol, e na lareira anóvase tamén ese lume, límpase completamente a lareira e préndese o lume novo. E tamén na cuestión dos reis, porque aí hai moitísimos elementos, ti tamén falas algo deles no libro, non? Temos os cantares e reis, temos aí o simbolismo do roscón de reis, e logo, por exemplo, no Cebreiro teñen a tradición dos reis, que non son os reis magos que podemos pensar, non? Quer dicir, é unha pasada que levan aí un mochilero, van pedindo de comer polas casas, de feito este ano quería intentar ir, quer dicir, non sei se nos podes dar unhas pinceladas pois moi rápidas disto, non? Aí vese tamén outra vez o que pasa sempre na cultura, que é capa sobre capa. Os arqueólogos investigan con estratos, non? Neste estrato é esta época, nesta época, pois os antropólogos tamén, moitas tradicións vese esta capa é daqui, esta capa é daqui. Os reis, sinda que sexan algo cristiá, teñen capas anteriores. De feito, como ben diste, os reis do Cebreiro non teñen nada dos Reis Magos salvo o nome, non? Aí se ve esa tradición anterior, que o que hoxe son as cabalgatas de reis, en realidad era pois un entroido, era pois as personaxes disfrazadas e que íamos vendo. O tema do roscón de reis está moi presente en toda Europa en diferentes festas do ciclo do ano. En Irlanda faise en defuntos, hai diferentes obxectos dentro do roscón e con eso averiguas a sorte que vas ter. Temos outros lugares que se facía incluso nos maios. Tamén sabemos que aquí antigamente estaba vencellada co entroido. A quen lle saía a fava era o rei da fava. Ese rei da fava vestíase como un entroido. O sea que era un pouco para ou determinar a sorte ou elexir os personaxes. De feito, a que che comento dos maios tamén o facían, me parece que tamén era en Irlanda, e a quen lle tocaba representaba a abella. O sea que era habitual que se usara para botar as sortes a ver a quen lle tocaba representar unha personaxe. O tema do carbón que traen os reis, o tema de deixarlle os zapatos para que traen regalos, ten un pouso moito máis antigo que explico no caderno, así que hai moito capa sobre capa, incluso aunque digas, os reis son cristiá, pois non, é un mezcladillo de tradicións como casi todas as do Nadal. E que eu recomendo, este si os publicaremos, temos aí un vídeo no YouTube que nos cederan da Xentalla do Pichel, de hai bastantes anos, unha señora moi maior falando do tema dos cantar, bueno, o tema dos reis no Cebreiro, e é unha pasada, un vídeo que funciona moi ben e que creo que xa os están recuperando e xa volveron a sair nestes últimos anos e que recomendo a xente que quen poida que vaya porque... Tanto os da Xentalla do Pichel, tanto ese como a da Palpador, a mí me pareceme dous vídeos fascinantes. O sea, a quen de verdade lle interese ver a xente que de verdade o recorda, porque a veces a xente escoítanos falar os antropólogos e pensa que o inventamos sentados na casa. Entonces, escoitar a xente de verdade contar eso me pareceme fascinante. É impresionante. O da Xentalla do Pichel, a xente pode buscar en YouTube, poñer EA de Viro a Palpador, senón poden pedilo por privado, e é unha pasada porque aparte algúns vídeos son do ano 2008, xa é xente que nacera xa a principios de século, con máis do século XX, con máis de 100 anos, e contano cunhas vivencias que son impresionantes, e é moi recomendable. E sí que é certo, eu sempre digo, se non nos credes a nós, que escoiten a esta xente que non ten por que mentir. E agora xa sei que vamos a rematar. Antes de nada, quería preguntarche, pois, podes dicir estes días en que sitios vas a estar? Pois se a xente que está no chat, pois si que lle pilla de man algunha das charlas. Sí, esta semana vou estar a tope. O xoves na Escola Oficial de Idiomas da Coruña ás 5:30, o venres na Casa Forestal de Baroña ás 8,
O domingo no Auditorio Cultural de Matamá ás 12, creo, non me acordo se 12 ou 12:30, pero bueno, poñereno nas redes. E o 23 vou estar no Acendido do Tizón, pero como aínda non saliu oficialmente, non vou dicir en que concello, pero xa o poñerei polas redes, pero un concello vai facer un Acendido do Tizón de Nadal e ali estarei tamén o 23. Concello do norte ou do sur? Do É sur. pa ver se fago plan, A ti vai ser bien, quédache bastante ben. bastante ben. E aí a xente tamén poderá marcar o libro, como dicíamos Sí, antes, non? levo as Eh, chaves do caderno. Se non, como comentábamos, que contacten contigo por privado ou directamente en Amazon. E xa por último, eso, pois hai xente, aí está, eu tamén o teño aquí xa do ano pasado, a ver, que eu non son moi bo enfocando, aí No, sí, está. sí. Eso, pois hai xente que di, bueno, a min gústame esta temática, non me gusta este Nadal consumista, pois, que nos pode recomendar pois para vivir un Nadal un pouquiño menos consumista, non? Que podemos facer? Mira, o primeiro, eu sempre o digo, non hai por que poñer un árbore de plástico, non? Se de feito a tradición é o ramo, pois se coller unha pola de calquera cousa, ou de feito fun ao monte e nin sequera tuven que romper ningún árbore, vas paseando polo monte e hai unha chea de polas por aí caídas, o sea que solo é recollelas, enfeitalas con lazos, temos algún ramo que salía por entroido que incluso se decoraba con colares de castañas. Non son zonchos, non se pode chamar así porque non teñen a pel, senón que estaban cocidas pero Claro, quitadas a pel, pero ven sendo o mesmo. Alimentos e tal, isto é algo que se pode facer. O do tizón do Nadal, inda que non teñamos lareira, o prender o lume novo, prender unha vela é facilísimo, e o tizón de Nadal queimar unha poliña e gardar as cinzas tamén é facilísimo. E despois, pois, vencellalo máis co ciclo do ano, no? Co tema do novo sol, do nacemento do sol, as personaxes, o apalpador, a vello, o sea, realmente se queremos temos moitas formas de facelo, pois o que digo eu sempre, no? Máis vencellado cos ciclos da natureza e co noso propio ecosistema, non? Non hai por que ter a tontería de dicir e onde consigo eu isto? Bueno, pois se non está no teu ecosistema, como mellor tens que poñer outra cousa. É claro, así de claro. sinxelo. E ademais, bueno, a xente que poida pode tamén, se pilla ben ir ás mascaradas, hai moitísimas polo norte de Portugal, por Zamora, O incluso 26 xa hai, o sí, 26 bueno, xa houbo xa a primeira, que iso tamén o conto sí, no caderno, o 13 de decembro foi por Santa Lucía, porque Santa Lucía era o antigo solsticio de inverno. Entonces xa salen, a primeira é a de Santa Lucía, pero despois xa a partir de Nadal, eso, o 26 hai, non, o propio día de Nadal incluso, me parece que o o 25 25 tamén. de decembro xa salen, o Sí, sea que quen teña sí. ocasión, genial. Creo que hai unha páxina que se chama en Instagram, non sei se é nesa, Mascaradas en la Península Ibérica, que creo que vai publicando os cartéis. Se Sí, non, hai por aí varios grupos en Facebook, a xente pode ir vendo o tema das mascaradas. Tamén na súa zona pois poden recuperar tamén ou participar os Cantares e Reis, que, por exemplo, en Pontevedra, recuperaron, non? E saen os nenos a cantar aos reis, bueno, hai moitísimo xa para celebrar, e queda contestado porque xusto tiña do Instagram, non, que dicías ti de Santa Lucía, que preguntaban que preguntaba aquí unha muller que hai moito refraneiro que fala de que a partir dese día os días comezan a medrar, e dicía de polo cambio de cando calendario. mudou iso, sí. No Dicía que 1588 cambiouse o calendario e houbo 10 días de diferencia. Entonces, claro, Santa Lucía cuadraba xusto a noite do 23 arredor do solsticio de inverno. Por eso, a partir de aí, vese medrar os días. Ese refrán era certo hai 500 anos. E a mí encanta claro, poñelo de exemplo porque ti fíxate o persistente que é a memoria colectiva. O sea, seguimos ibache dicir eu. un refrán que hai 500 anos era certo. O sea, é brutal a información que hai na memoria colectiva, na refranística, na toponimia, na microtoponimia. É fascinante, é a maior memoria que hai.
Sí, sí, eu eso xusto comentaba outro día cunha persoa porque aí polo norte de Galiza, especialmente a zona da Mariña, teñen zonas que aínda ata os nosos días contaban contos os nenos pequenos, falamos hai 50, 60 anos, do tema de Pardo de Cela, como unha figura máxica, como un heroe, como unha lenda. Chegaron moitísimas lendas dele, claro, falamos de 500 anos, e chegou ata hai 20, 30, 40 anos, non? E é unha pasada como se conservan certas cuestións ata hoxe. De feito, é que nós estamos moi obsesionados con encontrar un dato escrito, porque claro, a memoria pois non é tan fiable, aparte que co paso do tempo vanselle engadindo ou quitando cousas. Quero dicir, non é unha análise tan pura, senón hai que escarbar moito, pero hai moita máis información na tradición oral que en ningún outro lugar. Eu sempre o digo, se de verdad queres saber como se vivía no pasado, como se entendían as cousas, está nas historias que nos contamos. Sí, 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 sí. E que estaba vendo xusto que agora entrou tamén outro mogollón de xente, estamos xa no final, entón, como digo, todo isto vades a poder velo no nosa canal de YouTube, Ivox e Spotify mañá, vai a quedar todo subido. Tamén se queredes saber un poquiño, pois, máis profundamente, podedes ver asistir ás charlas e Lidia que ten nas súas redes sociais a máis subides, ou comprar tamén o libro do Nadar antes de Cristo. Pola miña parte, nada máis, é un tema que a verdade que sí que podemos seguir profundizando moito máis, pero eu creo que tamén é bo que a xente a raíz disto pois poida ir investigando, lendo e coñecendo máis, non? E nada, pola miña parte, darche as grazas outra vez por vir aquí, encantados de contar contigo aquí nestas conversas. Se por min fose, faría máis, pero bueno, non podemos explotarte tanto, así que encantadísimo e nada, darche as grazas e parabéns tamén por este libro que é verdad que é unha pasada. Nada, gracias a ti. Eu sempre foi un placer falar contigo. Aparte de ti, ti máis eu xa vimos de atrás. Xa, xa vamos reenganchando así que nada. Eu encantada. E sobre todo tamén encantada porque, bueno, esta é unha canle de para chegar a certo tipo de xente que ao mellor pois non se chega de outra forma, e facer reflexionar un pouco, non? E se che queda esa cousa dentro de dicir: "Ah, pois mira, pois este tema interésame, pois mira, xa Claro, aprendestes aí un lume novo", é algo que fai efectivamente. pensar. E ademais que aínda no período de defuntos, non, tiñamos aí unha conversa de hai un par de anos, non, que segue aínda a día de hoxe a medrar, este ano xusto superou as 5.000 visualizacións, se hai algún contido que queda aí, pois para que a xente no futuro Claro, poida ver, non é algo tan inmediato que desaparece nuns días e que a xente por pode eso. disfrutar. E nada máis, darche as grazas, deixámoste xa ir cear e nada, e Bueno, animar a pois xente a aproveito asistir ás charlas. en felicitar as festas a todos, que pasedes un bo Nadal e nada, se podedes, practicade a nosa tradición que é a nosa. Graciñas. Chao, Lidia. Chao, Chao. chao, chao. Bueno, agardo que vos gustase a charla, mañá que sigo vendo que sigue entrando xente, entón mañá a primeira hora xa vou a subila, e xa podedes escoitala, vela con calma. Deixámolo aquí, estaba pensando eu, que día é? Este xoves ás 8:30, 9, bueno, publicarei no mañá xa nas redes, vamos ter outra conversa, esta é radicalmente distinta, é outra conversa sobre música, vamos ter convidado aquí a un grupo de punk rock, que se chama Keltoi, que é un grupo bueno, histórico de Vigo, con quen vamos a falar con eles sobre todo a súa historia, un pouco sobre esta música, a historia do grupo, etcétera, e animarvos a participar. Nada máis, deixámolo aquí, dicir tamén que se queredes marcar, tedes por aquí atrás, aí, esta apalpador, podedes collelo pola nosa páxina web, e nada máis. Moi boa noite, seguimos en contacto e graciñas a todas e a todos. Chao.